Direi que aceptarei a emenda do PSDG porque responde o que se acordou no Parlamento ou no Congreso dos Deputados e non aceptarei a do BNG por si isto pode facer que o grupo maioritario se afaste da unanimidade. Eu simplemente podo dicir que desde AGE estaremos vixiantes permanentemente, como le vamos facendo desde que empezamos esta sesión, estaremos permanentemente insistindo, preguntando, revisando e vendo canta realidade acolle este plan, si se materializa, porque está ben ter un mapa de recursos, pero ese mapa de recursos ten que ter realidade e ten que ter vidas detrás, vidas de persoas as que acollemos, integramos de forma integral, porque é certo que falta unha política común, estable, pero tamén integral e duradeira. Por lo tanto, agradecer o apoio de todo o mundo a esta iniciativa que permita que recuperemos o sendeiro da humanidade, do carácter humanitario que nos guía como povo. O povo galego é un povo emigrante, un povo exiliado na diáspora, e polo tanto que é mellor que o povo galego para dicir que somos un povo acolledor, un povo solidario e un povo que integrará as persoas que procedan en cotas de reubicación e reasentamento. Hai que dicir que hai que diferenciar do aspecto do asilo xeral, que moitas veces se mestura, pero o asilo sabemos perfectamente que en España está tendo un carácter bastante restrictivo, e polo tanto niso tamén hai que avanzar e mellorar moito para que España non sexa precisamente dos países que estea no furgón de cola digamos, para superar esas 384 solicitudes aceptadas de Estatuto de Asilo e Refugiado. Nos entendemos que teñen que ser moitísimas máis, porque son milleiros de persoas as que agardan nos perímetros das fronteiras de toda a Europa a poder entrar nese soño que era antes a Europa dos dereitos humanos. Vostede falou da seguridade, da liberdade, dos dereitos humanos. Pois para que iso poda ser realidade, temos que establecer unha política de entrada máis humanitaria e, desde logo, menos fortificada, menos electrificada, e impedir que morran nenos e nenas no mar Mediterráneo ou que se exploten e se violen os dereitos das persoas, das mulleres, de todo o mundo nos perímetros desta fronteira dos soños, pero que está sendo a fronteira do pesadelo para moitas persoas. Nada máis, agradecer o apoio de todo o mundo.